A Cica Ensino valora como un rotundo éxito o seguimento en Galiza da folga contra a 11 deste 9 de maio, un dos territorios do Estado onde a participación foi máis elevada. A greve ten lugar un día antes da súa posible aprobación por parte do Consello de Ministros. Perto do 90% do alumnado e profesorado non estiveron hoxe nos centros educativos. Para Ánxolo Uzau, secretario nacional da Federación do Ensino da CIGA, este éxito ten que valer para que o goberno do Estado paralice unha lei letal para o ensino público. Señor alumnos, foi Galiza nos territorios do Estado o maior seguimento. Estamos a falar que perto do 90% do profesorado e do alumnado hoxe non estuvo nos centros educativos. Señor alumnos, esta folga que foi un verdadeiro éxito debe servir ou deberá servir para que o goberno central retirara esta lei tan perniciosa, tan letal para o sistema público do ensino galego. Alén do carácter elitizador, o impor reválidas que serán avaliadas por profesorado externo, denuncian a marxinación do galego, que terá menor consideración académica que a religión. Ademais, os consellos escolares deixarán de ser órganos decisorios e os directores converteránse en representantes gobernamentais dentro dun modelo de xestión empresarial. Pretende impor o modelo de xestión da empresa privada nos centros educativos e tamén incrementa a privatización no sentido de que incrementa os concertos, por exemplo, a formación profesional ou blindando a aqueles centros que cometen unha ilegalidade. Esta é a de discriminar o alumnado polo seu sexo. O mínimo 50% dos contidos van a ser fixados polo Estado. Di o mínimo, pero non di o máximo. E a través desas probas externas pretende tamén controlar eses contidos e igualalos en todo o Estado, centralizalos. Ademais, vemos tamén o seu afán españolizador no trato que lle dá a nosa lingua. Desprezaa profundamente e a coloca no lugar máis baixo nesa clasificación que fai das materias. As 24 manifestacións que convocou a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público lograron a participación de máis de 40.000 persoas, entre elas moito profesorado, alumnado e nais e pais comprometidos e comprometidas cun ensino público galego e de calidade. Unha lei reaccionaria, españolizadora, privatizadora, clasista, antipedagógica, antidemocrática e confesional que liquida a igualdade de oportunidades e expulsa do ensino sectores sociais máis desfavorecidos da sociedade.